Na preferente norte, o Noia segue a loitar por un posto de ascenso directo á terceira división, onde lograron vencer o Arzúa na casa e sitúanse desta maneira tan só un punto para acadar a segunda posición. Vitoria crucial do Noia en San Lázaro tras vencer o Arzúa, segundo clasificado na tabua por 3 a 1. O encontro contou cunha primeira metade pouco amena para os afeccionados locais e visitantes que comprobaron que ambos conxuntos xogábanse moito para arriscar demasiado. Todo cambiou na segunda metade donde o Noia aumentou o seu ritmo de xogo e isto fixose visible co primeiro gol no marcador de Piñeiro mandando un disparo potente ao fondo da rede. Quintairos anotaría o segundo tanto tras o erro do porteiro visitante e o 3 a 0 foi obra de vendaña. Logo dende o punto de penalti, o Arzúa reduciría distancias para poñer o 3 a 1 final. Así o Noia consigue tres puntos máis que vitais por seguir loitando polo ascenso a terceira. Por outra banda, o Puebla logrou acadar un empate en alta contra o Viveiro, que loita xunto noia por facerse cunha con a terceira división. O fútbol non faltou na pobra, donde un a un chegou unha...